Tan breve que non deberíamos ni sentarnos, pero bueno. Non sei se eles queren decir unhas palabras de despedida. Non, agradecervos a vosa presencia aquí e que, bueno, non sei cando volveremos a celebrar algo do sistema periódico, pero seguro que despois da acollida do Consello da Cultura Galega volveremos a celebrar algo. Non sei de que, pero volveremos a reunirnos aquí a falar de química. Gracias. Elena. Bueno, creo dar as grazas a todos os relatores, creo que todas e todos o pasamos moi ben. Dar as grazas a este efecto coercitivo que tivo Ramón, que se tivo que marchar, porque diu clases aquí e diu clases na universidade, pero, bueno, creo que vos convocou os alumnos a que viñerades aquí, creo que foi unha gran idea, coñecedes o Consello da Cultura Galega, estivestedes con nós, e de decir que saboreamos toda a química moito, incluso, a verdad que hasta a toxicidade ben contada, como fixo Sergio, pois é un placer escoitala e a veces a mellor prevención é a información e o coñecemento, así que mil grazas a todos por estar aquí. Ahora animadevos a difundir as ligazóns, a difundir esos vídeos para que, como decía Manuel Vicente, a cultura científica non sexa contarlle as cousas outra vez aos pequenos ou contarlle a xente as cousas como se fosen pequenos, senón saboreala pois con esta cultura como fixo Orfeón de Lugo. E xa sabedes que hai xente que empeza sendo química ou químico e remata escribindo cancións de pequeniños ou de grandes, non? Así que hai moito futuro. Moitas grazas. Ben, pois moitas grazas a todos. Eu cheguei esta mañá disposta a aprender moito sobre a tabua periódica, ao final prácticamente pasei todo o día facendo outras cousas, pero estiven a saltos e aquí estou. En todo caso, como isto é unha roda que nunca para, xa por non citar outro tipo de actividades, pero pues, situamos exclusivamente no ámbito científico e no ámbito que poda estar máis próximo tamén da química, como este caso, direivos que, como dixen pola mañá, que o día 4 e 5 teremos os encontros sobre divulgación científica, polo tanto, tamén vos concedo a vos, pero que o día 3 teremos un encontro sobre as velutinas. Colaboración coa Academia de Veterinaria, por lo tanto, o día 3 pola mañá, aquí vos esperamos para falar de velutinas, porque tamén a química terá algo que ver no asunto, non? Como en casi todo. Aquí non te dou a palabra a Manolo, que nos dá unha lección sobre... Aí temos unha orgánica que nos conta das feromonas. Sobre o asunto. Por tanto, esta a vosa casa, volvede canto que irades, pero sobre todo nos convocaremos vos de vez en cando para que non esquezades que tendes que volver. Moitas grazas.